María Nieves Domínguez González, que é a xefa de estudos da unidade docente multiprofesional de atención familiar e comunitaria na área sanitaria da Coruña EC. Nieves é licenciada en Medicina pola Universidade de Santiago de Compostela, especialista en Medicina familiar e comunitaria. Ten, ademais, o máster de xestión en institucións sanitarias. Ten unha dilatada experiencia no sistema sanitario de Galicia. Empezou como médico de familia, ten plaza en propiedade desde 2008. Foi directora médica de atención primaria da Xerencia de Atención Primaria da Coruña e Ferrol, subdirectora xeral de atención primaria do Sergas, subdirectora xeral de calidade de programas de asistenciais do Sergas, directora xeral de asistencia sanitaria entre 2009 e 2012, na que tuve o placer de compartir con ela no equipo, e xerente do Servicio Galego de Saúde desde el 2012 al 2014. Hoxe contamos con ela e damoslle a benvida e as grazas. Vainos a facer unha presentación sobre a súa experiencia no proxecto de cribado de cancro de pulmón que como veremos, realizouse coa colaboración inestimable dela e o seu equipo. Cando queras, Neves. Moitas gracias, Sagrario. Efectivamente, como temos dilatada experiencia porque xa peinamos algunhas canas, así que levamos tempo traballando, pero bueno, sempre é un placer. Eu quería empezar estes 10-12 minutos de presentación dando as gracias, en primer lugar, á Escola Galega de Saúde Pública por a invitación, a todos os que estades, dedicando estes 15 minutiños a escoitarme, a Dirección Xeral por toda esta iniciativa, a Sagrario por a súa presentación, e denme deixar que faga un especial recoñecemento a Ángela Morín e a Raquel, que foron as persoas coas que máis traballamos neste tema en concreto, e, a presentación, é tuneada da que eles fixeron, así que vaya por diante as gracias. Por que empezamos por que se empeza a traballar neste cribado? Pois eso, eu só recollo aquí esa parte de inquietude, seguramente da asistencia sanitaria en xeral, pero sobre todo da sensibilidade da Dirección Xeral de Saúde Pública. Está claro que o cancro de pulmón é un importante problema de saúde en toda Europa, e nós non somos unha excepción, a nosa comunidade autónoma non é unha excepción. Vedes algún dato importante: cuarto tumor en incidencia e primeiro en mortalidade, con unha incidencia que se duplica en España entre os anos 2002 e o ano 2020, e sabemos que o principal factor de risco é o tabaco. Por tanto, é unha entidade moi relacionada coa exposición ao tabaco e, polo tanto, en principio, todas as mortes que se provocan por este tipo de cancro, de alguna forma, son evitables, non? Se evitamos o factor de risco, seguramente conseguiremos moito. Xa veredes que tamén isto foi unha parte importante do cribado, non? Foi facer o cribado, pero tamén aproveitar para en cada unha dos contactos que tiñamos cos pacientes con cancro de pulmón, recordarlle que debían deixar ou abandonar o hábito tabáquico e explicarlles que estábamos á súa disposición por si podíamos axudalos a facelo. Non me vou liar máis co tabaco ahora mesmo. Decirvos que en Galicia no ano 23 o cancro de pulmón aparece como o segundo tumor en incidencia en homes e o terceiro en mulleres. En canto á mortalidade, sería o primeiro en mortalidade en homes e o segundo en mulleres. Está claro que é un tema relevante no que vale a pena invertir traballo e esforzo e intentar que a xente non fume
a ver si somos capaces de que haxa menor incidencia deste tipo de cancro e, ademais, se non podemos evitar que fumen, bueno, pois intentemos que estes cancros sean identificados en estadios precoces. Por que en estadios precoces? Porque a menor estadio no momento da diagnose, pois mellor supervivencia a largo plazo. En este momento, pois, estamos diagnosticando cancros de pulmón que non se fan en estadios localizados, non? Senón que moitas veces xa os pillamos, bueno, cando a enfermedade está avanzada. Que había de evidencia científica sobre os cribados que pudésemos facer á población para poder pues, localizar a pacientes con cancros de pulmón en estadios moi iniciais? Bueno, pois había certa controversia, non estaba claro e sabedes que, bueno, vos sabedes lo mellor que nadie que cando facemos un cribado temos que intentar balancear beneficio-risco, temos que intentar conseguir o beneficio sin poñer en risco a saúde dos pacientes. Bueno, parece que había estudios que nos indicaban que a utilización da tomografía computerizada con baixas dosis, os tags de baixas dosis, parece que poden reducir a mortalidade por cancro de pulmón nun 20% en poboación de alto risco. Entón, o primeiro era conseguir encontrar esa poboación de alto risco, que habitualmente son grandes fumadores, e, bueno, intentar nesa poboación un pouco máis acotada facer esa TAC intentando ver que pasaba tamén no noso entorno. Toda esta evidencia científica aparece nun momento en que a Unión Europea no ano 2022 lanza unha nova recomendación sobre cribados de pulmón e di que se estudia a viabilidade e a eficacia deste tipo de programas. No ano 2023 en Galicia apróbase o Plan Inspira Saúde, que intenta ser ese plan galego de actuación multidisciplinar na loita co tabaquismo, e aproveito para decir que creo que o coñecemos pouco no mundo asistencial. Creo que igual deberíamos facer outro esforzo pouquiño máis para que se conozca máis. Creo que, a pesar bueno, pasa sempre, non? A pesar de todo o interés que se pon desde servicios centrales para que chegue a información a todos os puntos asistenciais, pois a veces costa. Eu creo que este é un plan moi interesante que se conoce pouco, alo menos no meu entorno. Pero ben, este plan, no seu obxectivo número 12, na terceira línea de estrategia, di que temos que avanzar no desarrollo de novas estrategias de detección precoz de procesos oncolóxicos que estén asociados ao consumo de tabaco e que fagamos especial atención ao cancro de pulmón. Con toda esta situación, ao longo do ano 23, no inicio do ano 24, lévase a cabo un piloto de cribado de cáncer de pulmón en Galicia co obxectivo de ver se podría, se é viable e se é sensato implementar un programa de detección precoz de cancro de pulmón na poboación de alto risco na nosa comunidade autónoma. E é aí onde poño eu e poñemos as persoas que iniciamos este traballo conxunto, que agora vos direi quen, poñemos aí o noso granito de arena, non? No ano 23 empezan as primeiras reunións con toda esta situación global e, aunque aí pon marzo do 24, eu creo recordar que a primeira enquisa fixémola o 14 de febreiro do ano 24. Ao longo de marzo e abril enquisamos a poboación diana, que agora vos direi quen a constituía, e en maio do 24
cítanse aos pacientes para a realización desa TAC de baixa dosis de radiación no Hospital Universitario de A Coruña e finalízase en xuño do 24 e a partir de aí analizan os resultados e creo que se farán públicos pois a próxima semana, máis ou menos. Donde se fai e por que fomos nós? Fomos nós seguramente porque o Servicio de Atención Primaria no que eu traballo, que é ese que vedes aí, é o Servicio de Atención Primaria do Ventorrillo en A Coruña, pois é un servicio de atención primaria que cumple requisitos para facer unha proba deste tipo. É un servicio de atención primaria grande, ten unha poboación de referencia de máis de 38.000 personas, eran 39.000 e pico, bueno, está no ámbito urbano, somos 24 médicos de familia, e o que se fixo foi, dentro desta poboación, elexir a nosa poboación diana, e a esa poboación diana facerlle unha enquisa que a facíamos de forma telefónica. Para isto, bueno, pois puxémonos a traballar eu como adxunta e os residentes que se estaban formando no Centro de Saúde do Ventorrillo e dúas residentes que xa non eran residentes, xa eran adxuntas porque xa terminaran o seu período de residencia, pero que foran residentes comigo. Así que un total de 11 personas empezamos a facer esas enquisas. A quen enquisábamos? Pois a homes e mulleres que tiñan entre 55 e 74 anos e que nas súas historias clínicas tiñan anotado ou estaba identificado que eran fumadores ou exfumadores. Na historia clínica Janus, en Janus 4, ahora en Janus 5 xa é outra historia, pero en Janus 4 tú podes codificar se un paciente fuma ou fumou, eso codifícase con un CIAP, que é o código un código identificador de atención primaria, e eses pacientes pois teñen un código que é abuso do tabaco. Entonces, na poboación de mulleres e homes de entre 55 e 74 anos que tuvesen esa codificación na súa historia clínica, sobre esa poboación, que agora vos direi cantos eran, fíxose esa enquisa. Cuáles eran os criterios de exclusión? Pois persoas que non foran do Sergas ou que xa estuvesen, se cambiasen de área, persoas que tuvesen diagnóstico previo de cancro de pulmón ou persoas que xa estuvesen en estudio por un nódulo pulmonar. Decíamos que a enquisa fixémola os Mires e algúns médicos de familia, 11 en total, e a enquisa fíxose de xeito telefónico e cubríamos ese formulario que tedes aí a miña dereita, a vosa dereita tamén, e ese cuestionario facíase online en Vixía, que todos coñecedes. E aproveitábamos aí, como vos decía antes, para dar ese consello antitabáquico e poñernos a disposición por si querían que lles axudásemos a deixar ese hábito. E preguntábamos a disposición que tiñan para participar ou non no cribado. Vamos repasar rapidamente o cuestionario para que sepades o que lle preguntábamos. Bueno, apuntábamos o NASI no cuestionario para poder identificar o paciente, o número do encuestador, cada un dos 11 encuestadores tiñamos un número, e preguntábamos se estaban dispostos a que lle realizásemos esa enquisa, si ou non, e se nos decían que non, preguntábamoslle o motivo. A verdade é que foron moi poucos os pacientes que non quixeron realizar a enquisa, pero bueno, houbo quen non quixo. Sobre todo varóns, eu creo que asustados. Que lle preguntábamos? Preguntábamoslle inicialmente por o seu consumo de tabaco. Preguntábamoslle se eran fumadores, se eran exfumadores ou se nunca fumaran. Se nos contestaban que nunca fumaran, pois aí quedaba a enquisa, non se seguía pa diante. Se nos decían que eran fumadores ou exfumadores, si que lle preguntábamos
cuántos cigarrillos fumaban ao día para poder facer o cálculo do índice paquete sano. Veredes que despois vámoslo utilizar máis, o índice paquete sano construíse co número de cigarrillos que un paciente ou unha paciente fuma a diario, multiplicado por os anos que leva fumando e dividido por 20. Entón, eso danos unha medida da cantidade de cigarrillos que leva fumado unha persoa ao longo da súa vida e vai nos valer para identificar pacientes de maior ou de menor risco. Decíavos que tamén preguntábamos se fumaban algunha outra cousa que non fose cigarrillos, puros, pipas, algún outro tipo de tabaco. Preguntábamos a que edade iniciaran o seu hábito tabáquico. Aquí, como anécdota, contovos que houbo algunha persoa que nos dixo que aos 8 anos comenzara o seu inicio de hábito tabáquico, que é tremendo. E, se eran exfumadores, preguntábamoslle cando finalizaran o seu hábito tabáquico. Preguntábamoslle tamén se convivían con fumadores nos últimos 20 anos e despois preguntábamos ou comprobábamos na historia a súa talla, o seu peso e a súa actividade laboral. Preguntábamos se estaban jubilados ou non e que tipo de traballo desempeñaron por si tuveran algún tipo de traballo que pudese ter tamén repercusión no risco de padecer un cancro de pulmón. Finalmente preguntábamos se tiñan un diagnóstico previo de cáncer de pulmón, porque acordádesvos que era un criterio de exclusión, se tiñan familiares de primer grado diagnosticados de cáncer de pulmón. Aquí parece importante a asociación que hai tamén familiar, entón preguntábaselle se tiñan algún familiar de primeiro grado e despois preguntábaselle se padecían enfermedade pulmonar obstructiva crónica. E para iso mirábamos na historia clínica se tiñan feita unha espirometría e se esa espirometría cumplía criterios de EPOC. E finalmente, xa por último, preguntábamoslle se estarían dispostos a participar nun programa de cribado de cáncer de pulmón mediante un TAC de baixa dosis de radiación, explicándolle riscos e beneficios. Teño que decir que, ou facer spoiler, a maior parte da xente decía que sí. Nieves, pues te diría que aceleras un poquito porque xa estamos sobre o tempo, vale? Vale, pois nada, decirvos estamos rematando. Decirvos que a poboación do Ventorrillo eran máis de 39.000 pacientes, entre 55 e 74, 9.278, tiñan codificado o abuso de tabaco 1.223, fixemos enquisa a 951, de esos houve 81 que non queixo facer a enquisa, non había datos completos para avaliar criterios 30 e finalmente foron analizados 840. Deses 840 invitáronse a 410, dos cuales tiñan ese índice paquete sano de 30 ou máis 296 e 96 restantes tiñan entre 20 e 30. Bueno, tiñamos tamén tiñamos tamén xa previsto que iba a pasar cos pacientes que encontráramos algún achado que non fora simplemente pulmonar, porque sabedes que ao facer un ataque de baixa pois encontras patoloxía pulmonar e patoloxía de outro tipo. Bueno, pois tiñamos unha forma de guiarnos a todos os médicos de atención primaria, que era onde se remitían eses pacientes, para ver, bueno, pois que se aparecía un problema, e están representados, se aparecía un enfisema pulmonar que había que facer, se aparecía patoloxía pleural ou se aparecía unha lesión tiroidea. Volvo un minuto atrás para decirvos que a parte que manexa o cribado é a parte que está máis arriba, esa de, LUNRAS 0, 1, 2, 3 e 4, que se encargaría o cribado de facer. Realizáronse finalmente 283 TAC das 392 persoas invitadas, 70% dos que tiñan un IPA de 30, un índice de paquete sano, 70% eran homes, 75% eran mulleres, 72,6%, e, bueno, finalmente,
a taxa global de pacientes que se someteron a este cribado foron de 72,2%. E hasta aquí podo ler, porque os resultados faránse públicos, eu creo que a próxima semana poderán nos decir Sagrario que saberá máis que a min. Hasta aquí a nosa contribución a esta, bueno, a este, o noso agradecer o privilexio de participar neste programa, que eu creo que, bueno, que foi un programa exitoso e que, sin dúbida, nas próximas datas veremos como seguimos. Nada, moitas gracias. Quedo a vosa disposición por si queredes comentar algunha cousa, o que sea. Moi ben, Nieves, pois moitísimas gracias e, sobre todo, moitas gracias por a implicación tanto a túa como do teu equipo. Simplemente decirvos a todo o resto que a semana que ven continuamos con as sesións técnicas en la que tamén imos comentar algo relacionado con isto, porque van a ser os vapers e novos dispositivos de consumo de tabaco que tamén están a traer bastantes dores de cabeza. Moitas grazas e que teñades un bo día. Gracias a todos.